a comezar esta primeira sesión da segunda xornada deste encontro sobre a configuración da paisaxe fílmica galega da luz á memoria. En esta ocasión está con nós Sara Donoso, que vou facer simplemente un pequeno retrato, unhas poucas pinceladas da súa traxectoria. Unha muller dunha ampla formación, é doutora en Historia da Arte pola Universidade de Santiago de Compostela, ten ademais estudos de grao en Belas Artes na Universidade de Vigo, máster en Arte, Museoloxía e Crítica e máster en Estudios de Literatura e da Cultura. Ademais, tamén ten desenvolvido labores de comisariado e de xestión cultural, por exemplo, na Fundación RAC de Pontevedra, na Facultade de Belas Artes da Universidade de Vigo, no Centro Galego de Arte Contemporáneo de Santiago, no Centro Torrente Ballester de Ferrol, e colabora no proxecto Reproducción, instalación incluída na mostra Reveladas na paisaxe que tivo lugar na Cidade da Cultura. No ámbito da crítica e investigación é autora de Miradas Cruzadas, Pintura e Paisaxe no Audiovisual Galego Contemporáneo e participa tamén na organización de Intersección, o Festival de Arte Audiovisual Contemporánea da Coruña. E ademais asina un dos capítulos deste libro, Lúmena Periferia, coordinado polo profesor Xosé Noriega. Xa vos deixo entón con ela, que nos vai a falar do pictórico cinematográfico a paisaxe no cinema contemporáneo galego. Vai. Bueno, pois, escoítase ben? Sí. Bueno, pois, antes de nada, moitas grazas á organización, a Sara, a Soliña, a Margarita, por convidarnos e, sobre todo, por facer real este proxecto despois de tanto tempo, non, que quedou aí parado coa pandemia, e está ben que se fagan este tipo de cousas. Como xa hai moito teorizado sobre o cinema en Galicia, tanto a nivel histórico como a nivel máis actual ou contemporáneo, eu penso que o interesante da miña achega é precisamente a aproximación dende as artes plásticas, en concreto dende a pintura, e a partir de aí tamén é cando comeza a entrar a paisaxe. E, isto ten que ver coa miña formación, como ben se comentou, non? Eu, estudo Belas Artes, doutorome en Historia da Arte, e dedícome en xeral á xestión cultural, ao comisariado, e, por tanto, realmente, dende pequena, case por de formación profesional, sempre que vexo unha película, unha fotografía mesmo, moitas veces a miña mente pensa en pintura, en certos momentos, certas escenas. Así que, cando comecei un pouquiño a coñecer o audiovisual galego contemporáneo, en concreto o novo cinema galego, sobre todo a raíz do mestrado en Estudios da Literatura e da Cultura e de estar aprendendo con Xosé Nogueira, comecei a darme conta de que atopaba moitos filmes que pensaba que eran moi pictóricos. Decidín facer o meu traballo de fin de mestrado en relación a isto, pensando se realmente todas estas intuicións que me viñan á cabeza tiñan sentido ou non, se realmente había algo de certo en todos estes pensamentos. Así foi como comecei tamén a miña tese de doutoramento, e a paisaxe, digamos, que chegou despois da pintura. Chegou para quedarse porque me din conta de que todas as escenas nas que eu localizaba a pintura aparecía dun xeito moi determinante a paisaxe. E isto tamén me fixo ver a relación con Galicia. Galicia está para min na orixe, non? Galicia, en relación aos mares, ás montañas, á climatoloxía, á meteoroloxía, etcétera. Por suposto, o territorio, non? A cuestión do rural, das cidades tamén. Todas estas cuestións se foron amalgamando de algún xeito. Xa por último comentar, é algo que vou nomear aquí en diferentes ocasións, a importancia das entrevistas. Cando eu estaba a facer a tese de doutoramento, pensei que non quería escribir sola, non? Que iso é como moi aburrido, estar a escribir todo o rato e mirando libros e nada máis. Eu tiña a necesidade e a teño como profesional do comisariado de falar moito cos artistas, cos creadores e creadoras e preguntarlles se realmente as cousas que eu penso, as cousas que eu digo, son as que eles pensan ou non. Non teñen sempre por que coincidir. É moi bonito tamén que isto non suceda, pero me parece que achegarnos aos procesos nos aporta outra ollada diferente, non? E que ten que ver tamén coa cuestión da empatía. Entón, fixen diferentes entrevistas a cineastas como Eloy Enciso, que está por aquí, a Carla Andrade, a Luis Patiño, etcétera, para preguntarlles sobre todas estas cuestións, a relación da paisaxe na súa obra, a influencia da pintura, se había ou non, etcétera. E a partir destas entrevistas o que me permitiu tamén foi como
reafirmar, non? Todas esas intuicións que estaban na miña cabeza. Vou partir un pouquiño das relacións, digamos, históricas para facer unha aproximación a estes conceptos que estou a comentar. Temos a pintura e a paisaxe, non? A pregunta sería que veu antes, se a pintura ou a paisaxe. Foi das primeiras cousas cos que me atopei durante a investigación e realmente a paisaxe nace directamente e literalmente coa pintura. O propio termo, paisaxe, nace, bueno, desculpade en primeiro lugar pola mala calidade das imaxes, porque claro, na miña pantalla mírase ben, pero na pantalla xigante non, así que, bueno, se ve un poquinho hai que botarlle imaginación, e se alguén ten interese despois no propio PDF, eu me dades o contacto e volo mando sen ningún problema, vale? Que así polo menos podedes miralo un poquinho mellor. E como dicía, o termo paisaxe nace para definir estes fondos que vemos aquí, é dicir, todos os fondos campestres que aparecían nos cadros. Nun momento no que a paisaxe é que nin existía, non se representaba, pois había representación históricas, mitolóxicas, religiosas, etc. E a paisaxe era un termo que nin sequera era secundario, sino simplemente, como digo, inexistente. Como non sabían como chamarlle, pois a eses fondos comezaron a pensar e determinouse chamarlle paisaxe. A paisaxe nace ou se inscribe por primeira vez no dicionario de Robert Estienne, e a partir do século XVI sí que comeza a haber alguna tímida evolución a través de autores como Giorgione, Lorraine, onde sí que vemos un interese por plasmar fenómenos meteorolóxicos, onde todas estas escenas campestres comezan a despregarse, ata chegar, por suposto, o romanticismo, que é un momento de maior eclosión da paisaxe no século XIX, como ben sabedes, con autores como Constable, Turner, Friedrich, os que volveremos en varias ocasións tamén. E durante toda esta investigación tamén atopeime con termos interesantes como no caso de Alain Roger e o termo artealización. Bueno, a partir do século XVIII, digamos que a cultura comeza a buscar intereses en temáticas que ata entón non existían, como a paisaxe, comeza tamén a chegarse máis cara ao humano, ao humanismo, e xorde na figura que hoxe chamaríamos guías turísticos, por decirlo de algún xeito, persoas encargadas de direccionar a nosa forma de observar. E aí tamén, cando se entende que a paisaxe é un termo elaborado culturalmente. Cando miramos a paisaxe estamos a tomar unha distancia, non estamos a vivir o territorio. E iso é o que Alain Roger lle chama artealización, é o que fai diferenciar o termo país, que sería o territorio, a natureza por si mesma, da paisaxe, ese componente cultural que está subordinado a nosa disposición de gozar da mesma en termos estéticos e contemplativos. E que vai ter moito que ver con todas estas análisis que farei despois. En canto ao cinema e a pintura, bueno, dende sempre houbo un interese dos propios artistas por representar o movimento, o temos xa nas primeiras pinturas rupestres e despois coa chegada da fotografía tamén, coas cronofotografías de Maybridge, de Marey, e, por suposto, cando chega o cinematógrafo, supone unha auténtica revolución no campo das artes. Os artistas que antes se dedicaban á pintura, outro tipo de técnicas, comezan a experimentar, a trasladar case literalmente as súas formas de facer ao medio en movimento, como pode ser estas imaxes de Hans Richter, case constructivistas, onde a figuración e a abstracción disólvense e que son trasladadas hasta a imaxe en movimento, como digo. Pero tamén, por suposto, igual que aconteceu no caso da fotografía, as persoas que se dedicaban a facer filmacións miraban cara ao seu referente máis próximo, que era a pintura, como neste caso dos Lumière. Vou facer sempre este tipo de paralelismos entre imaxes. E despois, outra das aportacións que foi como de gran interese na miña investigación foi a de Antonio Costa, e atopeime co termo efecto dipinto, que é basicamente efecto pintado ou efecto da pintura, que é cando o espectador detecta no cinema a pintura, e que el divide en dous formatos. Por un lado estaría o efecto cadro, que se dá cando detectamos a pintura a partir do encadre, da composición, da mirada frontal,
da iluminación, etc., e que todo isto nos leva a pensar en determinados movimentos da historia da pintura ou mesmo en cadros concretos. Tamén podemos pensar no tableau vivant, por exemplo. Aquí teño un exemplo de Barry Lyndon, pero, bueno, temos o gabinete do Dr. Caligari, temos Metrópole e moitos outros filmes que encaixarían dentro do efecto cuadro. E, por outro lado, está o efecto piturato. O efecto piturato dase cando se sinala máis intencionadamente a pintura dentro do medio audiovisual, non dun xeito pois máis teatralizado, máis artificial, como no caso de Georges Méliès ou mesmo pois desas imaxes pintadas no celuloide de Stan Brakhage, que logo veremos. Ese sería o efecto piturato. E audiovisual galego contemporáneo, bueno, por aquí paso moi rápido unha cuestión así rápida histórica, antecedentes plásticos que para min foron referentes fundamentais, pois a Galicia de Carlos Velo, ou, bueno, como a forma de Carlos Velo non de retratar Galicia dun xeito non mitificado, non idealizado, que ten que ver coa realidade rural, pero tamén co traballo. Nun punto de vista moi diferente estaría o caso de Eugenio Granel, que o coñecemos máis como artista plástico, pero que tamén traballou o medio audiovisual, ten películas feitas en Super 8, está a ver, ten varias películas feitas en Super 8, 6 cintas en concreto, nas que colorea manualmente os fotogramas e vai experimentando, non vai traballando coa imaxe en movimento, buscando pois formas, contrastes, diferentes ritmos. E despois, cando chega a videocreación galega nos anos 80, que perdoade de novo polas imaxes, pero tendes que buscar a Ignacio Pardo porque ten obras superinteresantes. Bueno, aquí pasan varias cousas, non? Primeiro, remata a dictadura, hai unha maior liberdade creativa en todas as áreas artísticas, maior experimentación, e tamén pasamos do Super 8 ao digital. Por tanto, hai un abaratamento de custos e o que permite, de algún xeito, democratizar tamén o cinema. Os autores poden comezar a empregar as súas propias cámaras para facer investigacións. No caso de Ignacio Pardo, traballa moito tamén as infografías e, ademais, é un autor que aproximouse moitísimo á pintura, ás veces a partir de tableau vivants, pensando en Hopper, por exemplo, e que en todas as súas obras hai unha cuestión pictórica moi concreta. De feito, eu tamén lle fixen unha entrevista a Ignacio Pardo e fala moito, non, da influencia da pintura. Contexto de xurdimento, como xa sabedes, non? Pois no 2009 estas axudas da Axencia Audiovisual Galega o que permiten por primeira vez, en vez de dar as axudas ás empresas productoras, se lles dá aos cineastas, e son eles e elas os que poden pois decidir que facer, non? Con seus propios filmes. Teñen unha maior liberdade creadora e todo isto vai impulsar pois o nacemento do novo cinema galego, que, como sabedes, pois é un termo acuñado por Paule, Manuel Sande e Xurxo González, e que non deixou de ser unha moi boa estrategia de marketing, non, para levar o que se estaba a facer a Galicia en termos audiovisuais tamén, pois para internacionalizalo, digamos. E xa meténdome máis pois co tema da miña tese de doutoramento e das miñas investigacións posteriores que tamén fixen, pois a paisaxe e a pintura no audiovisual galego contemporáneo. O que vou facer é partir de diferentes movimentos pictóricos. Entón, bueno, é unha forma de estructurar, non, de ordenar os pensamentos e de ir relacionando filmes con movimentos concretos. A mí non me gusta moito establecer etiquetas, porque precisamente abogo pola disolución, non, das etiquetas e das disciplinas, pero penso que a nivel investigador ou para facer presentacións é moi importante, pero despois o que me interesa realmente é a súa hibridación. E aquí van a aparecer tanto filmes como autores que poden estar enmarcados nun ou noutros movimentos dependendo non só do propio filme, senón mesmo dos fotogramas. Ao final o que estou a facer eu é pensar nas imaxes, non, deses filmes. Entón, bueno, imos primeiro á cuestión da paisaxe romántica. Nalgúns casos vaise manifestar pois dun xeito máis evidente, noutros non tanto, vai ser unha cuestión máis inconsciente, pero, bueno, supoño que está nas vosas cabezas igual que na miña, pois Friedrich, non? Como autor, como
o autor máis representativo da paisaxe romántica do século XIX. Cales eran as súas principais necesidades de representación? Pois hai unha expresión dos sentimentos, unha maior subxetividade, non? Xa non é tan importante buscar unha perfección nas imaxes, senón que o que se quere pois é achegarse á cuestión do insólito, que podemos falar pois como o elevado, non? O que nos produce unha emoción e que non sabemos realmente que non sabemos realmente como explicar esa emoción, non? Por tanto, se rexeita o academicismo, tamén hai un trazo pois un pouco máis libre e, sobre todo, a importancia pois de fenómenos atmosféricos, a chuvia, a néboa, as nubes, etcétera, etcétera. Aquí vai haber autores como o caso de Lois Patiño, no que ten moi claro que quere representar e de que fontes bebe, e outros que simplemente pois estas influencias están aí ben porque as busco eu ou ben porque aparecen non como unha maleta na que eles e elas van sacando, pero non de forma tan consciente. Volvendo ás entrevistas, non? Pois Lois Patiño dicía que en Costa da Morte el pensou directamente en pintores do romanticismo e ademais coñece perfectamente a historia da arte, a historia da pintura e sabe que foi a pintura pois que máis se centrou nesas, polo menos a nivel occidental, xa non nos metemos coa arte oriental porque aí cambia bastante a cousa, pero foi a pintura que máis se centrou nesas relacións pois ser humano-paisaxe e tamén cando a paisaxe comeza a adquirir todo ese protagonismo non dentro non só da pintura, senón da historia da arte en xeral. Outros artistas que tamén nalgún momento dos seus filmes poden ter relación con este movimento, pois Xurxo Chirro na magnitude deses glaciares, ou Xisela Franco, por exemplo, con ese home diminuto mirando o mar que nos leva directamente a Friedrich, esa contemplación da natureza brava. E Carla Andrade, para Carla Andrade, ela sempre traballa a paisaxe desde diferentes puntos de vista e, sobre todo, as diferentes paisaxes, porque para ela a viaxe ten moito que ver coa súa forma de proceder, cos seus procesos e coa súa forma de enfrentarse á disciplina artística. Pero, sí que hai unha investigación moi profunda, sobre todo que ten que ver co sublime. De feito, agora mesmo está chegándose a idea do sublime dende o feminismo tamén, que é outra cuestión tamén moi interesante. E, eu fixen este paralelismo entre estes dous fotogramas. Aquí tamén hai outra cuestión, a temporalidade da imaxe, ese deixar a cámara e deixar que as cousas pasen nos achega dun xeito máis directo pois os cuadros ou as fotografías, esa temporalidade lenta. E Carla Andrade comenta pois que medrou tamén cerca da natureza, en contacto directo, sen demasiadas fronteiras de paredes de formigón, etc. E, por tanto, cunha visión ampla da paisaxe que a vai acompañar, esa liña do horizonte que ela lle chama, pois que acompaña durante toda a súa vida, e da igual que este a gravar pois en Brasil que este na Galicia, hai unha orixe que a segue a acompañar, que a segue a perseguir. Tamén outros filmes, os estudos de nubes de Constable, nestes filmes de O quinto Banxeo de Gaspar Hauser e Arrayanos, que logo Eloi Enciso pode dicirnos tamén algo se quere. Aquí reforzase pois ese carácter poético da imaxe, esa disolución entre o figurativo e o abstracto, e sobre todo ese interese por mirar as cousas que están a acontecer ao noso arredor cando estamos pois fora dos edificios, cando estamos na naturaleza. E William Turner tamén é outro dos referentes directos de Lois Patiño, porque ademais el así o nomea. De feito, Paisaxe de Duración é un filme que está directamente inspirado neste cadro de Turner, que el fixo botándolle vaselina á lente da cámara para crear esta especie de nebulosa, Ou neste fotograma do Quinto Banxeo, pois podemos ver tamén esa relación con Turner. Lúa Vermella. Aquí hai diferentes cuestións, porque esta cuestión do surrealismo, da inspiración no pintor Lugrís, pero volve a aparecer esa idea do sublime, das persoas ou ánimas que non sabemos moi ben o que son e que están disoltas na natureza.
Eva Díez, que sobre todo traballa como fotógrafa, pero tamén ten diferentes pezas audiovisuais, construe unha casa feita de espellos e a sitúa na auga e deixa que o tempo pase, non? Que pase nas ondas, que pase a luz que vai cambiando e que as cousas se movan para ver o que acontece. A ela o que lle interesa é esa conexión entre as persoas e a natureza e, sobre todo, que pensemos noutros modos de habitar o mundo, non? Quizáis máis respetuosos tamén coa nosa contorna. E chegamos á paisaxe realista, que deixa de lado esa visión subxectiva que nos levaba ao romanticismo, non? Esa visión máis emotiva tamén, para preocuparse por temáticas sociais, pola representación das costumes, para irse tamén cara as escenas rurais inspiradas na natureza. Estamos a falar tamén deste momento no que os artistas comezan a pintar o aire libre, ou a inspirarse moito na iluminación natural. E aquí eu atopei un exemplo moi interesante no caso de Berengo, de Víctor Hugo Seoane, no que, bueno, sobre todo cando se fixa nas paisaxes exteriores, si hai un certo idealismo no tratamento da imaxe, na forma de representar, pero tamén hai unha cuestión da paisaxe vivida, non? Do estar realmente das persoas que habitan. Entón, estamos nesa dicotomía de país versus paisaxe que vos presentaba anteriormente. Bueno, esa forma de traballar tamén as imaxes, non? Desposuídas de artificio, esa importancia de novo das nubes, das cousas que van acontecendo, pero cando se mete dentro da casa, cando falamos de escenas máis interiores, pois aparecen todas esas costumes, todas as relacións interpersoais e que tanto lle interesan tamén, non? E podemos relacionalo pois con artistas galegos como Soutomayor, como Elvira Santiso, Carlos Sobrino. É moi interesante tamén o que comentaba Víctor Hugo na entrevista, non? Aquí saquei unha frase que penso que resume moi ben realmente de que vai Berengo, porque comenta que o que lle interesaba pois eso, que o espectador presenciase unha serie de situacións que el lle chama cadros, de feito, que pois xuntos acaban esbozando un cadro maior, non? Que é a vida e os seus ciclos, é dicir, e os habitantes que construen esa vida no lugar concreto. Bueno, aquí temos tamén outro exemplo de Arrayanos, porque foi un dos filmes que eu visitei, non? Na miña tese de doutoramento, e aparecen tamén estas dúas cuestións, a paisaxe exterior, paisaxes que nos pode lembrar aos nosos artistas galegos, como Ovidio Murguía, por exemplo, onde, bueno, hai tamén pode ser que certa idealización, pero aparece nas persoas. Sabemos que algo está a acontecer, que hai un contexto, non? Que se nos está a dar. E de novo nas escenas interiores, a min esta escena de Arrayanos, despois cando comezan a cantar, me lembrou moito a esta outra obra de Castelao. E no caso de Xurxo Chirro, pois el directamente cita a pintura, bueno, a cita e a introduce, non? Como fotograma. Este Enargazo recolle as espigadoras de Milet e mesmo nos pode lembrar a Luis Seoane, non? Esa reivindicación do traballo no campo, do traballo na natureza, reivindicación do traballo das mulleres, pero, bueno, en realidade, cando Milet fixo este cadro, non estaba contemplado como un cadro de referencia, digamos, non? Porque está a representar unha escena que nese momento non interesaba a ninguén, polo menos as clases máis pudentes, a burguesía. E, de feito, estas mulleres estaban a traballar, estaban a recoller o que sobraba despois da colleita. É dicir, ese é un pouco o contexto, non? E creo que Luis Seoane tamén foi un dos que máis reivindicou a través das imaxes da palabra e de absolutamente todo, pois a vida galega e o traballo tamén das mulleres. Bueno, algo que comenta Xurxo Chirro, non me quero olvidar das entrevistas porque para min foron importantísimas. Iso, para os habitantes de Galicia, a paisaxe expándese, non? Nesa cotiandade, dun xeito ás veces evidente, ás veces menos evidente, pero que sempre vai condicionar calquera actividade. Era algo que tamén reivindicaba Luis Seoane. Que, de feito, Luis Seoane dicía, non? Que vanse acordar do que é Galicia, aínda que sexa vendendo figuriñas, non? Pois un pouco esa idea. No caso de Alberto Pagán, bueno, pois é unha frase que comparte coa anterior de Xurxo Chirro que mirábamos, non? De novo, a historia. É como a historia deixa as pegadas na paisaxe. Eso é o que lle interesa a Alberto Pagán.
Aínda así, pois pola miña mirada obsesiva de buscar fotogramas e cadros, ao final acabo atopando relacións, non? Como, por exemplo, con este fotograma de Magritte, este cadro de Magritte. Bueno, como Oliver Laxe ten filmes que teñen un fío similar, pero tamén moi diferentes, con moitas formas, con moitas lecturas diversas, non? Neste caso, por exemplo, cando se achega aos Ancares, pois recorda as súas vivencias de neno, bueno, sabedes que agora tamén está a traballar ali, e fala non da simbiose entre o ser humano e as paisaxes, é unha paisaxe realista, na que lle interesa pois o cromatismo, os contrastes entre as luces e as sombras, e de novo, sobre todo, pois esa luz non que xera a propia natureza, e que foi algo que lle influenciou despois na súa obra, como ben di aquí nesta frase. Bueno, a paisaxe con todas as súas consecuencias, como neste fotograma de O que arde. Houbo o caso de Diana Toucedo con 30 lumes, que é un caso moi paradigmático porque podemos estar a falar por unha banda desa Galicia mitificada, máxica, esa Galicia máis cercana tal vez ao romántico, non? A esa idea case do sublime, do que non sabemos ben o que está a acontecer, pero que a súa vez tamén reflexa a realidade rural con todo o que ali acontece. É unha conexión moi interesante a que se dá en 30 lumes. Ou hai artistas como Ruth Montiel Arias que empregan a arte a modo de activismo, non? E que nos queren facer pensar nas nosas accións e nas súas implicacións pois no medio ambiente. O colectivo Cinema Semente, que o que fixo foi case rescatar a memoria desta aldea de Abarca en Ourense antes de que sexa completamente despoboada a través do filme Notas sobre a habitabilidade na Abarca. E chegamos á paisaxe impresionista. Bueno, o impresionismo que busca pois é esa captación do instante, a luz, os fenómenos meteorolóxicos, busca unhas imaxes máis enérxicas, priorizando eses contrastes lumínicos, cromáticos. Non lle importa buscar unha imaxe realista, priorizan tamén a pintura ao aire libre, a través dunha pincelada solta, onde as cores apenas se mezclan tamén na paleta, e o espectador o que acaba complementando esa información. Eu establezo unha relación aquí entre pois, a noite estrelada de Van Gogh, bueno, unha das noites estreladas de Van Gogh, e a luzada de Xurxo Chirro, non? E con ese impulso case de simplemente sair a filmar o que ves, o que che interesa no momento, e deixar que esas luces brillen, se movan, e que nos conten o que está a pasar, non? Todos vosedes capitáns tamén ten moito de impresionismo en moitos dos seus fotogramas, ese deixarse abrallar polas postas de sol, por como o vento mece as árbores, as ervas, por fixarse pois naquelas cousas que normalmente non miramos, non? Non me lembro agora moi ben, igual podedes dicilo vos, pero hai un momento en todos vosedes capitáns no que os nenos comezan a filmar aquilo que... É dicir, cando deixan de filmar o que normalmente é o establecido é cando comezan a filmar cousas máis interesantes, non? É cando se van á natureza, as cousas que eles, como viven todos os días, parece que non lle interesan, é aí cando comeza a maxia. Non me lembro moi ben do momento, pero creo que era algo así, non? Moitas veces temos como esas películas policiais ou esas estructuras tan concretas e o que temos ao noso arredor non lle damos a importancia e non vemos a súa poética, non? E o seu potencial. Bueno, aquí Carla Andrade en Sibila case establece tamén outro tableau vivant coa obra de Claude Monet e ademais ela comenta non que asocia as paisaxes con esa parte pois máis inconsciente do ser humano, esa parte que ela lle chama tamén salvaxe, que ten que ver co emocional, con eses primeiros impulsos, non? De capturar o que vemos, o que está ao noso arredor e que está relacionado directamente coa natureza e coa nosa posición nela. Neste caso coa paisaxe tamén. Bueno, no caso de Xisela Franco, a súa obra poderíamos dicir que parte bastante da intuición, entón, ela,
busca que a propia realidade teña potencia suficiente, non? Para que lle diga algo, para expresar un sentimento, unha necesidade, un concepto, e aí cando recurre pois a localizacións e escenarios que moitas veces están na natureza, empregando o medio analóxico, pois dende logo que non lle interesa tampouco unha imaxe realista e perfecta, senón que busca explorar pois todas estas cuestións da textura, dos contrastes, non? Da borrosidade, as imperfeccións que nos levan tamén ao impresionismo. Pero, bueno, Xisela Franco, cando lle preguntei pola relación dos seus filmes con Galicia, da súa forma de filmar, tamén comentaba, non? Que para ela a choiva, a terra, o Atlántico en xeral, pois que ao final confeccionan un tipo de historia e de forma de crear, polo menos para ela. Isto é algo que tamén acontece nas artes plásticas, que é o campo do que eu veño. E, bueno, tamén se dá moito a relación o feito de filmar a paisaxe no Chanfaina Lab, que, como sabedes, é un encontro impulsado por Carmen Suárez e Manolo González, que convidan durante un fin de semana a diferentes cineastas pois a pasar ali en San Sadurniño uns días e facer unha peza audiovisual, non? Aquí saen cousas realmente preciosas, saen relacións cos veciños, coas veciñas, relacións coa contorna tamén, non? E, por suposto, se San Sadurniño é un ambiente rural, pois aparece a paisaxe. Aparece unha paisaxe que pode ser pois un ambiente máis bucólico, no caso de Esferovite, do colectivo, ou en Tosos e Flores, pois un ambiente máis impresionista, non? Onde o que importa son as texturas, as cores, e se perde esa referencia figurativa. De novo, pois diferentes imaxes feitas no contexto do Chanfaina Lab. E algo que me comentaba Manuel González, que tamén lle entrevistei, é que para el unha das cousas que recuperan e que lle interesa dos novos cineastas é esa volta á paisaxe, non? Que a paisaxe volve a ter presenza, que para el dicía que durante uns anos estivo como un pouco parada e que parecía que nestes últimos tempos volvía a ter presenza. Tamén comentaba, e pode ser, que teña que ver co feito de que, bueno, é o xeito máis barato, non, de filmar. Quero dicir, se estás na paisaxe e non precisas, estamos a falar de iluminación natural, etc., pois é o xeito non só máis barato, senón máis accesible, que pode ter que ver un pouco con ese abaratamento de custos, pero que, dende logo, hai unha intención, non, de fixarse nas paisaxes e nos nosos medios. E, bueno, chegamos á paisaxe abstracta, en concreto o expresionismo abstracto, que ten moitísimo que ver co romanticismo, aínda que non o pareza, porque, bueno, está relacionado directamente nas súas formulacións tanto conceptuais como sensibles realmente, non? Ambos buscan esas referencias ao sagrado, da natureza, a súa enerxía, representar a magnitude en xeral da natureza, e no caso do expresionismo abstracto, pois buscan illar os elementos inmateriais, a luz, a enerxía, e tamén as súas formas, non? Como no caso da montaña, para minimizala, sintetizar completamente os seus perfis e pasar da figuración á abstracción, con perspectivas pois moi amplas, moitas veces vistas dende arriba. E aquí fago esta relación entre Mimosas e Clifford Steele, pero que ademais, nalgún momento, me parece que foi nun curtocircuito que ela se comentou ou falou da experiencia relixiosa e da formación espiritual adquirida grazas á arte, non? E isto eu o relacionei de forma moi directa con algunhas declaracións de Marroco que di que os cadros deben ser milagrosos. É dicir, que tamén hai conexións, non? Neste sentido, conexións máis conceptuais entre, neste caso, pois, Oliver Laxe e o expresionismo abstracto. Ou Luis Patiño, bueno, un en negro e outro en marrón, pero aí está Clifford Steele, non? E Luis Patiño, como vos dicía, coñece moi ben como traballar a paisaxe, non? El di que ao captar algo que non se dá do que a natureza nese momento, no momento no que colocamos fronte a nós unha cámara ou mesmo no que miramos e contemplamos, estamos a marcar esa distancia estética e cultural e entón cando podemos falar de paisaxe. Carla Andrade tamén traballa nalgúnas cuestións, pois as imaxes máis abstractas, esas referencias ao espiritual, a enerxía da natureza, que se relacionan co expresionismo abstracto. E, de feito, Carla Andrade comenta que lle interesa despois subir a imaxe do obxecto para quedarse coa relación de formas e a combinación de cores
que para ela é o que suscita esa resposta emocional. Bueno, a forma de sintetizar completamente un amencer, non? Aquí en Haddad de Xisela Franco, que no que podemos ver un cadro de Matt Rothko, se sodes tan frikis como a min, polo menos. E, bueno, no caso de Alberto Pagán é un pouco diferente porque el busca explorar esa capacidade de transmisión da imaxe, non? Vai modificando, vai facendo combinacións, vendo o que acontece e a partir de aí, pois, cando chega neste caso a abstracción, que eu relaciono con esta peza de Fran Estela. Quédame pouquiño xa, imos ao cine abstracto, as relacións entre a pintura e a abstracción. Aquí podemos falar dese efecto piturato, do que falaba Antonio Costa, non? E que dicía que sinala de forma moi intencionada, moi teatral, a presencia da pintura, non? Creando un resultado ilusionista. Claro, o cinema abstracto ten a súa relación superdirecta coa pintura abstracta, podemos percibila pois nesa exploración compositiva, as relacións entre figura e fondo, as manipulacións directas do celuloide, non? Como fai aquí Xisela Franco, Xisela pinta o celuloide e a pintura que provoca o cinema ou esas experiencias de Antonio Sistiaga e Stan Brakhage que pintaban directamente sobre o celuloide e mentre se movía, pois miraban o que pasaba, non? Como pode ser? Nos poderíamos preguntar se estivéramos no século XVI como é a pintura en movimento e grazas pois ao medio audiovisual podemos descubrilo. E aquí pasa justamente o contrario. Se dicía que Xisela, que no caso de Xisela, non, de Vía Láctea, era a pintura a que provocaba o cinema, aquí o cinema o que provoca a pintura, es decir, as relacións son circulares, non van en unha soa dirección. Esta imaxe de Cellular Movie de Xurxo Chirro é unha imaxe digital, mirando como as células no microscopio, mentres que Norman McLaren sí que pintou os fotogramas, non? Entón, bueno, podemos dicir tamén que Xurxo Chirro neste caso pintouse en pincel. Outro exemplo para mí moi representativo está en Miguel Mariño. Ademais, Miguel Mariño experimenta con todas as posibilidades do medio audiovisual e da pintura. El intervén o celuloide de todos os xeitos posibles, o raya, o tingue, o pinta, e ás veces tamén, como sabedes, o manipula en tempo real nas súas film performance, non? Como o caso desta, que temos aquí o fotograma de Fomos ficando sós, onde vai cubrindo os fotogramas con esta cor azul que a mí me lembra a esa praia de Calzoa, de Berta Cácamo, non? Esas ondas en movimento que ela sintetiza a través dos brochazos azuis ou o azul claim tamén. E, de feito, cando falei con Miguel Mariño, comentoume, non? Pois que el buscaba esa abstracción expresiva das paisaxes e directamente el, sen que eu lle comentara nada, pois di que se podería encadrar dentro desa hipotética corrente que comeza co romanticismo e que remata no expresionismo, neste caso expresionismo abstracto, non? Hai unha relación, ás veces buscada e outras menos, entre a pintura e o cinema, polo menos destes creadores e creadoras cos que estou eu a traballar. E, bueno, no caso de Judita da Taberna, tamén vemos estas conexións, por exemplo, con Lluvia de Eugenio Granel, aínda que, bueno, para Judita da Taberna a montaña é un espazo de reflexión, un espazo de memoria, onde fala tamén a través da tormenta do medo, non? Da incertidume e das historias narradas a través das memorias da súa avoa. Por tanto, a paisaxe aquí tamén é un espazo emocional, un espazo íntimo e físico tamén. E, bueno, xa para ir rematando, pois algunhas cuestións así como para resumir, non? A través deste conxunto de imaxes que acabo de poñer, pois vemos como se evidencian, como conflúen estas conexións entre paisaxe, pintura e cinema no audiovisual galego contemporáneo. A paisaxe é un elemento constante para min nos filmes, non cabe dúbida. Algúnas veces é un protagonista absoluto e demais buscado, como no caso dos filmes de Lois Patiño, non? De Carla Andrade, de moitas pezas do Chanfaina Lab, pero outras veces aparece como marco onde acontecen a historia e as relacións humanas, no caso de Xurxo Chirro, de Xisela Franco, Alberto Pagán,
Outras se busca unha conexión entre o home e a natureza a partir da representación do rural, como no caso de Berengo, tamén o vexo en París ou en Arrayanos. En outros casos aparece esa idea do mito, do misticismo, a través da relación do espazo natural, como en Mimosas, mesmo tamén o que mirábamos antes do caso de Judita da Taberna, e se persegue noutras ocasións pois esa estética expresiva onde a paisaxe aparece como parte dun imaginario colectivo, non? Como no caso de Miguel Mariño, Alberto Gracia, etc. Son moi diferentes os plantexamentos, as formas de pensar e as formas de proceder, pero sí que penso que tanto na localización como na elección estilística moitas veces ten que ver tamén pois con o emprego do analóxico, con a forma na que se traballa a iluminación, a mirada, a meteoroloxía, pois a paisaxe aparece, non? Ten un peso moi determinante nestas obras. E a paisaxe, ademais, galega, porque eu penso que tamén quedou, polo menos na miña investigación, sí que me quedou bastante claro que hai unha relación moi determinante con Galicia. Galicia é un tema central ás veces, e outras veces aparece como unha bagaxe adquirida. Quero dicir, non sempre se busca a propósito, ás veces simplemente está aí. Ás veces hai unha intención pois etnográfica, costumista, outras veces é máis contemplativa, máis mística, como vos dicía, non? Pero, bueno, creo que sí que está ese carácter diferenciador de Galicia, que creo que a día de hoxe temos que entendelo dende unha actitude aberta, dende moitas perspectivas. Estamos a falar de creadores e creadoras que moitas veces filmaron fora, que viven fora, que lles interesan as conexións internacionais, pero que de algún xeito incorporan ese carácter de Galicia, moitas veces pola influencia de cando eran nenos, non? Como comentaba Xurxo Chirro ou Carla Andrade, está aí toda esa orografía, todas as condicións climatolóxicas, meteorolóxicas, bueno, que acaban compoñendo todo un imaginario, non? De algún xeito unha maneira de mirar. E, bueno, de feito, o que vos comentaba antes que dicía Manuel González, non? Iso que para él a paisaxe era unha materia pendente no audiovisual galego, pero que de algún xeito se foi recuperando, e dicía tamén ten que ver coa capacidade de produción que hai, non? Que é un elemento a paisaxe co que podes traballar sen necesidade de empregar moitos medios, que podes traballar, non necesitas decorados, e, por tanto, bueno, pois é máis cercana, non? A limitación pode ser unha vantaxe. Pode ser pola limitación, pode ser polo interese, pero aí está. E xa, por último, bueno, a pintura. A pintura se percibe dende varias perspectivas tamén. Primeiro, a presencia da paisaxe condiciona, non? A relación coa pintura, porque nos lembra a pintura. Como dicía, a paisaxe nace coa pintura, por tanto, hai unha conexión completamente directa pola representación e o peso que tuvo, non? Ao longo da historia da arte. Despois, como se relacionan as paisaxes coa pintura? Moitas veces a través das formas de observar, non? Desa estética pausada, de deixar a cámara e de deixar que as cousas simplemente acontezan, dese mirar dende a distancia, que conecta directamente co cadro e coa tradición pictórica, a través das decisións formais, de estrategias como xogos cromáticos, compositivos, de pintar o celuloide directamente, ou de mirar pois fenómenos atmosféricos, como comentaba antes, ou directamente pois a través de referencias a cadros, non? Hai moitas formas de conectar coa pintura. Son relacións que tamén están potenciadas pois por unha forma moi concreta de narrar, que ten que ver con esa liberdade experimental da que estaba a falar dos creadores e creadoras, e co rexeitamento pois aos patróns máis establecidos, non? Se busca unha forma máis experimental de facer as cousas, e, bueno, pois aquí entra directamente a súa conexión coas artes plásticas. Bueno, pois estas cuestións basicamente van amalgamándose, non? Para evidenciar como todos estes vínculos. Non sempre se trata dunha influencia directa cando falo da presencia da pintura, non quero que se entenda así, pero bueno, creo que é algo que está aí, non? E que ten que ver tamén coa evocación da pintura que se sostén por todas esas referencias anteriores. Ao final, todo isto nos fai pensar o visual en termos pictóricos, non? A pintura funciona como unha escola para a mirada, e penso que dende aí, cando polo menos eu e moitas outras persoas comezan a establecer relacións, ao final, quen coñeza un pouquiño a Monet
pois pode ver unha posta de sol no mar ou nun lago e pensar directamente en Monet, ou se estamos, eu que sei, na Costa da Morte, estamos aí un pouco obnubiladas, pois tamén podemos pensar perfectamente en Friedrich e meternos nesa estética do sublime, non? Ao final, está aí esa presenza. E como vos dicía ao principio, establecindo unha serie de patróns de ordenación, pero creo que tamén o que se pode evidenciar aquí é a conexión entre todo isto, non? A relación que teñen a día de hoxe todas as artes. Neste caso, céntrome no caso do cinema e as artes plásticas e a pintura, pero penso que o interesante é a hibridación e esa tendencia pois a compartir, non? E a coñecer un formato e outro para dar o mellor nas nosas creacións. Nada, agardo que vos interesara e se tedes calquera pregunta, pois nada, aquí estou. Gracias. Gracias, Sara. Bueno, pois temos uns minutos, verdade, para preguntas, comentarios, o que querades falar. Alguén ten algunha pregunta para Sara ou quere compartir algunha reflexión? Está todo moi claro. Quedou todo... Bueno, se me permites, eu entón querixera facerche unha pregunta ao fío da imaxe que nos puxeches de O que arde, que aí xa vemos unha paisaxe destruída, dramática, non? E non sei que opinión che merece ou que reflexión che suscita o feito de que O que arde é unha película, bueno, fundamental nos últimos anos no audiovisual galego. O incendio é un elemento clave do filme, obviamente. E o certo é que en outros dous filmes tamén moi importantes dos últimos anos hai incendios forestais moi importantes, que é Costa da Morte e en Arraianos. Esa coincidencia, que crees que pode transmitirnos en canto a como tratamos a paisaxe e que finalmente que ocorre con ela? Vale, pois penso que pode haber varias lecturas, non? A nivel estético, sempre se dixo, hai moitos autores que teorizaron sobre o lume, as desastres, as catástrofes, etc. E esa conexión estética que sentimos con todo isto, non? É dicir, estamos a falar dunha desastre natural terrible, sempre de malas noticias para nós, cando acontece pois un feito deste estilo, pero de algún xeito a nivel visual nos atrae o lume, non? De feito, estou a pensar agora mesmo nestes, como se chama, nestas chimeneas digitais que se poñen nas casas máis modernas, non? Bueno, pois este sería un claro exemplo desa atracción visual polo lume, por aquelo que daña, non? Que ten que ver tamén co sublime do que estábamos a falar. Penso que eso pode ser unha lectura, pero logo tamén hai outra cousa, que non sei no caso de Lo Inciso, pero non sei se o atopaches o incendio ou o buscaches, pero a verdade é que a nosa realidade é que todos os anos hai incendios, non? E de algún xeito a nosa responsabilidade, bueno, a nosa non, que eu non son creadora, pero a nosa responsabilidade como sociedade, como creadores, tamén é representalo, non? Poñelo sobre a mesa e ás veces poderá ser pois de xeito buscado, como no caso de O que arde, que ademais comentaba que tivo que esperar bastante a que houbera un incendio para facer o filme, e outras veces simplemente supoño que o atopan coinciden en introducilo dentro do filme como un acontecemento que está aí ou sobre o que podemos falar. Claro, non estou nas súas mentes, non, pero penso que podería haber estas dúas lecturas. Algo máis? Alguna outra pregunta? Eloi, atopaches o incendio ou foi buscado? Vale. Claro.
pois non sei se hai algunha outra cuestión. Se non, bueno, pois gracias, Sara, pola túa disertación. Deixamos aquí, entón, a túa intervención. Gracias. Vale, moitas gracias.